Este ano foi un dos peores que podemos lembrar en termos sanitarios. A pandemia da COVID supuxo un enorme esforzo e sufrimento para todos os que formades parte do sector sanitario en Galicia. E como conselleiro, quería agradecérvolo antes de rematar este ano 2020. Pero tamén é certo que este ano remata cunha esperanza, a vacina, e que os peores momentos serven tamén para sacar o mellor de cada un de nós. Dende que comezamos a planificar o plan de vacinación, non deixamos de recibir ofrecementos de axuda por parte de todos os colectivos sanitarios, persoal de enfermería, de farmacia, de medicina, persoas que se encargan da logística e da tecnoloxía. Todos vos puséstevos a disposición para afrontar o que seguro será un dos grandes retos das nosas vidas. Grazas a todas e a todos por demostrar unha vez máis que a vosa vocación de axuda está por riba de todo. Esta semana terán lugar na ACIS actividades de formación sobre o plan de vacinación. Quero invitarvos a todos os que o desesedes a seguilas a través dos medios tecnolóxicos polos que as retransmitiremos. O Nadal sempre é un tempo de solidaridade e de esperanza, e este ano, dende o punto de vista sanitario, máis que nunca. Agardo que pasedes un bon Nadal, aínda que sea distinto de todos os que lembramos, pero sobre todo agardo que o que imos comenzar a facer este Nadal sexa a garantía de que o vindeiro ano sexa moito mellor que este. Conto con todos vos para afrontar este reto. Conseguir un próspero 2021 está máis que nunca nas mans de todos.